Rueda e os seus concelleiros, o único autobús do que entenden é o que quitaron en campaña electoral, cargado de demagoxia, cargado de falsas promesas e, dende logo, falta de ilusión, falta de ambición e falta de proxecto para o noso país. Dende logo, como explicaba o alcalde, o transporte metropolitano é unha necesidade imperiosa dende fai moitos anos e que a Xunta de Galicia non atende. É verdade que, ademais do que decía o alcalde, hai quen cumple cas súas funcións, como son os propios concellos, que se teñen aprobadas unhas ordenanzas, e a Xunta de Galicia non é quen de impulsar ese transporte metropolitano tan necesario, cun custe unitario para que así os cidadáns poidan evidentemente beneficiarse de unhas políticas públicas faltas do Partido Popular, e que asistimos tamén perplexos, como outro día a conselleira, a única gran demanda que facía para esta cidade e para o seu entorno era unha marquesina, non? É curioso que aqueles que non son capaces de poñer en marcha o transporte metropolitano, pois como decimos, que as súas reivindicacións sexan tan paupérrimas. En todo o caso, o que sí está claro é que con un goberno socialista, cun presidente socialista, esta situación será desbloqueada nos primeiros días e, dende logo, Besteiro se porá a traballar nunha cousa fundamental para toda a cidade de Ourense e para os municipios da súa contorna.